acto que vai haber esta semana, pois non sabemos ainda se o viernes ou sábado, pero como se celebran os 15 anos de que actuou por primeira vez a banda de música de Lusame, eleva o nome do padre López Calo, creo que a banda, o concello, todos os veciños de Lusame, debíamos de unha homenaxe que faremos con posterioridade a esta e de outra forma, pero queríamos xa empezar por algo, e vamos a empezar por esta modesta homenaxe en que imos a ver a súa biografía e a importancia que a labor deste home ten na cultura, na musicoloxía a nivel galego, nacional e internacional. Moitas veces cometemos o erro de non valorar as cousas que temos ao noso redor, as que temos máis próximas. Entonces, imos a empezar hoxe con o noso primeiro recoñecemento, que será o primeiro de outros que imos facer. Creo que dunha das persoas que foi a que quixo que levase o nome do padre López Calo a banda, creo que foi outro músico que nos queremos moitísimo, que tampouco que non nos pode acompañar, pero que está por aquí pululando, que era Prudencio Romo, e que sempre me decía que o tendes aí, mira, como unha eminencia, tiñedes que ir ali a xunto dele, sempre o decía. É unha pena que hoxe ele non este aquí, con César, comigo, para facer a presentación xa con rigor, porque coñecementos de música tiña a outro nivel, non o do padre López Calo, pero amaba a música. Ahora que coñezo un pouco o padre López Calo, que se me deixa, o penso coñecer máis, son dúas persoas generosas, que fan as cousas e non lle dan importancia, que iso é xente en realidade importante, que fai unhas cousas que nos parecen a Fernando e a min, o director da banda, que estivemos ali visitando non sei o que facer diario, e vemos toda a maravilla que ten ali, todo o traballo de tanto tempo, que nos quedamos, nos sentíamos, íbamos falando para a Praza de Abastos de Santiago, e íbamos dicindo, mira, que pequeniños nos sentimos, non somos nada, o que tal fai esta xente, todo o que traballa, o que sabe. Eu quería rendirlle un aplauso importante antes de empezar xa o acto. Quero disculpar o iniciar este acto sin a presencia do alcalde, porque tiña outro acto, vaise incorporar durante o transcurso dele e todo seguirá con normalidade. Non vou a falar da biografía, porque vou saber aquí, vou a pedir perdón antes de empezar por as incorreccións ou inconcrecións que pode haber en algún